Ata o 15 de novembro, disfrutar da gastronomía e contribuir a combater a fame no mundo son accións compatibles. Restaurantes contra a Fame é unha campaña promovida pola ONG Acción contra a Fame, a través da cal múltiples restaurantes de toda España aportan parte do prezo dos seus pratos á loita contra a desnutrición infantil. É unha simbiosis, basicamente, entre xente que ten boa actitude a hora de organizar e coordinar a restaurantes para que aportemos con todas as nosas iniciativas gastronómicas e destinemos unha aportación económica a loitar contra a fame. Participar nesta iniciativa solidaria é fácil. Se saes a comer ou cear a algún destes restaurantes, só tes que elixir o prato solidario sinalado cunha pegatina na carta, e o restaurante doará unha parte do prezo deste a proxectos para a loita contra a fame no mundo. Colléronse uns platos que dos que máis podan salir, que non sean moi sofisticados, para que tamén facendo o máis bonito que a xente escollera mellor eses platos. Entre eles, puxemos 3 primeiros, puxemos un pescado, puxemos unha carne e máis un postre. Por cada 40 euros reunidos, Acción contra a Fame poderá proporcionarlle tratamento a un neno en risco de desnutrición infantil nos países máis pobres do mundo. Son case 500 restaurantes españois os que se uniron a esta iniciativa, os cales se poden consultar na web restaurantescontralambre.org.